O libro de Gonzalo, que se titula A memoria e o esquecemento do franquismo da provincia de Pontevedra, ten claramente dúas partes moi diferenciadas, as 200 ou 300 últimas páxinas, aproximadamente 200 e pico, é un apéndice documental de textos recollidos de diversos medios, especialmente de prensa, de causas, etc. Pero, fundamentalmente, a parte final do libro pois é a gran achega do libro, que é unha base de datos na que recolle os falanxistas do primeiro momento dentro da provincia de Pontevedra, con nomes, e, polo tanto, un traballo de arquivo, de bastantes anos, e un traballo que pode ter ou vai a ter unha trascendencia moi grande na medida en que esta base de datos vai a permitir a outros investigadores concretar nas localidades este relatorio de nomes que aquí está. Entre eles, evidentemente, están os nomes dos principales ou dos primeiros falanxistas de Bayona, tamén os de Milán e os de Gondomar. A mí chama un poquinho en principio a atención os poucos que hai de Bayona con respecto aos que trae de Gondomar e de Milán, pero eu creo que eso débese a que a falanxe sabanés estaba organizada en San Pedro das Ramallos, dependía un pouco a nivel da falanxe da organización de San Pedro das Ramallos. E iso explicaría que aparentemente haxa moitos en Milán, moitos en Gondomar e menos en Bayona, pero seguramente que a razón é esa. Así que eu non vos vou a relatar todos os falanxistas de Bayona que venen aquí reflectidos, pero si algún, non? Por exemplo, o primeiro, ainda que despois se os repite porque é o mesmo, a listaxe iníciase con Carlos Ocarinca, ainda que despois ao final aparece o seu nome Carlos Fernández. Ben, en fin, tedes aquí a posibilidade de consultalos. Evidentemente están tamén os que se adiren á falanxe nos anos 37, 38, 39, 40, por tanto hai nomes de personaxes moi conocidos de Bayona, entre eles, por exemplo, algúns dos principales executores da represión, como Almansa, que era un guardia civil, e, por suposto, tamén figura o célebre Cabo Pena, Manuel Pena González, nesta listaxe. O resto do traballo ten un fío conductor que para mí ten un gran interés, que é demostrar, sobre todo, a través do paso polas familias, polos apelidos familiares, de unha constante, que é que as élites dominantes locais que se apuntan, digamos, ou que apoian o golpe militar de 1936 son, en gran medida, continuadoras das élites locais da restauración e moi especialmente no período da dictadura de Primo. Moitos deles estiveron afiliados á Unión Patriótica. En fin, hai unha liña moi clara de continuidade, e a gran afirmación de Gonzalo é que esas élites locais que despois son a base social do apoio local do franquismo tamén se reconvirten despois de 1977, é dicir, que as mesmas familias, os mesmos apelidos que estaban presentes no período da restauración entre as élites dirigentes locales
son os mesmos apelidos que se perpetúan co golpe de Estado e durante o período franquista e son, en gran medida, en moitas ocasións, os mesmos apelidos que detentan o poder local e incluso poderes superiores aos poderes locais a partir de 1977. É dicir, que esta é a idea que rexe un pouquiño o libro de Gonzalo, que é esta continuidade ao longo de todo o século XX das mesmas élites locais dirixentes.